Tamén as nenas da aula específica. Aquí eles aprenderon o que eran as verduras, o que eran as froitas, distintos tipos delas, e a partir dun artista italiano, Giuseppe Arpimboldo, fixeron un cadro como os que fai el, que traballa moito con froitas e con verduras. Entón eles tamén imitaron, e conseguiron facer este home tan chulo. Pegaron aí, fixeron noveles, a maioría. E tamén plantaron o horto. Tamén aprenderon igual que os outros o que era o proceso de ter a semilla, meter a semilla, como iban medrando e o resultado final. Eles tamén fixeron uns bonecos moi chulos, que son estos de aquí, que chaman os pelis verdes. E o fixeron con medias, como explicaron no vídeo, medias, terra e erva. Bueno, hai nos con terra e hai outro con serrín. Vese meira diferencia duns a máis outros. Cal será o do serrín? Osito. Sabedes que con esto podedelo facer vos na casa e vos salen unhas cosas chulísimas, Tamén fixeron isto que está aquí, que é o libro dos olores. Aquí eles foron buscando distintas plantas e pintáronas, puseron o nome, buscaron información, non buscamos información, pero tamén se lle comentou a eles, e o olor, hai algo para que poidan unir. E tamén tedes aquí, para poder unir cando queirades e con cuidado, podedes unilas e a ver se adivinhades que é cada unha delas. Fixeron outro libro que, é todo o proceso que fixeron durante o curso inteiro, o que foron facendo, plantar as plantas, os arcimboldos, os peliverdes, todo. E outra que fixeron foi plantar champiñóns e setas. Viron o que eran eso, o que eran as setas, o que eran os champiñóns, como podían medrar, e ao final coméronos. Viron que se podían comer e como se podían facer, cociñar, e estaban moi ricos, según ele, que nunca os comeran ou que nunca quería comelos, ao final acabou probando e lle gustaron. E bueno, isto é o que fixeron máis ou menos os de 3 semanas de aula específica. Gustou vos? Sí. Xedes que traballaron un montón, verdad? Bueno, se alguén quere adivinar algún cheiro destos, como estiveron traballando este ano América, Colón e todo, pois estiveron buscando produtos que viñeron de América, que nós temos aquí, que viñeron da LOA. Entón atoparon un montón deles, verdade? Como cales? A ver, decidelle aí cales atopaches. O millo, que máis? Tomates, que máis? Os físalis, que son estos de aquí, non sei se os coñecedes. No. Que son froitos. As patacas, que máis? Aguacate, viña, irelle señalando tamén, a ver. Estos nenos non sei se os coñecen ben. As cabazas, pementos, que máis? Que son estas de aquí? Que son? Fabas, e este de aquí, que non sei se o coñecen eles? O cacao.
que todos pensamos que viña do outro lado e mirade, que viña da América, Vaya, pois estos rapaces, estos produtos, moitos deles plantáronos tamén nun horto, que está aí fora que non se pode ir a ver polo tempo, non? Pero, sabedes, foron conseguindo as semillas e os plantaron no horto, e tamén plantaron algo dentro da clase. E outro experimento que fixeron, bueno, experimento, entre comillas, é que teñen unha planta que non necesita terra para medrar, que só necesita aire. Vale? Pasa que a teñen dentro. Esa non a puxeron por aquí. Vale? Gustou vos o que fixeron os de 5? Sí? Pois vamos a seguir e miramos o de 4. Vamos. Que vos volvedes por a ver, esto é o que fixeron os meninos. E debos chegando aquí que se non vedes, A ver, isto é o que fixeron os de 4. Os de 4 tamén plantaron todos no horto, e primeiro tuveron que andar sabendo que é unha semilla, buscaron distintas semillas e plantaron, por exemplo, chícharos, leitugas, sallos, feixóns, e foron vendo tamén o distinto proceso do crecemento da planta. Despois eles debuxaron o horto, tal como o viran, como imaginaban que iba a quedar o horto, e tamén, foron regando, viron que lle facía falta o sol, chuvia, todo. Foron aprendendo as distintas partes que ten unha planta. Para iso que fixeron foi meter en algodón húmido unha fava, porque aí vese moi ben todas as partes da planta. Vale, foron vendo todo o proceso a partir dese experimento. E tamén fixeron outro experimento moi chulo, que era plantar plantas dentro á sombra e plantas ao sol, que lle dera a luz. Entón aí viron como podía, se medraba mellor a que estaba a oscuras ou a que estaba fora. Cal credes que medrou mellor? A que estaba fora. Que lle pasaría a que estaba dentro? Claro. Entón, que lle pasou? Morreu. Sinceramente. Porque ademais tampouco lle puderon botar moita auga. E despois miraron que distintos platos podían conseguir os produtos que tiñan no horto, que plantaron. E viron que podían facer moitísimas cousas moi ricas e moi chulas, verdade? Os chicharos con xamón, que comiche de sonte, creo, as ensaladas, sopas de allo, con todo se pode facer distintas comidas. Que traballaron, estes nenos que traballaron moitísimo, vale, moitísimo, o que lle dixen onte efectivamente as nais infantil, teñen que estar moi orgullosas deles, porque a verdade é que deles e delas, porque traballaron un montonazo, o sea, deron un 300% máis do que nos esperábamos, a verdade. Nada, agora imos vos poñer un vídeo resumen do traballo. O Miguel Pantacos. Por eso nos quixemos estudiar. Buscamos a semente. Plantas de dentro creceron máis, pero as plantas de abaixo tardaron en crecer. De abaixo. Foron de abaixo. As plantas crecieron moito e rápido a suarte.
Fixamos en libros en páxinas web. Despois, puxamos esos cartéis ao pé da árbore e deixamos que meu compañero. Esta é a cerdeira foi unha árvore fronteira que destaca moito polas súas flores brancas e foi a caduca, a súa madeira leiro, a maceira é unha árbore fronteira, a súa folla é caduca e danos mazán. Danos mazán na primavera, cando nos, no inverno, cando nos viñemos a ver como estaban os árbores, non tiña follas e despois, a cabo dun tempo, vimos cando era primavera, esa tiña as follas, as flores, e xa lle salira o froito. Nós aquí temos o risueiro, que é unha planta que é unha árbore que pode chegar a medir moitos metros. Tamén destaca pola súa casca prateada e polas súas bonitas flores que antes de caer no outono. Nós, alumnos de cuarto B, na nosa página Naturalízate, fixemos unha campaña publicitaria onde fixemos para concienciar a xente de que cuidemos a nosa fauna natural. Primeiro fixemos uns folletos o primer paso fora que teñen os esquemas para levar a cabo o folleto. Logo fixemos o publicidad. Algunas persoas foron chamar as librerías para poder repartir libros. Despois negociamos con a directora para ver cantos podíamos repartir. E logo repartimos en todas as clases. Despois fixemos uns spots que consiste en gravar así como un vídeo pequeno. Aquí podedes ver as nosas claquetas que facíamos para apuntar os tomos, as escenas que facíamos. Despois fixamos así como organizadores para despois a hora de gravar a colarnos. Despois gravamos e ao final está en YouTube por si queredes vernos, para que iso tamén vos ides ter aí. Pues vamos a poner ahí para que vexades. I've got scars from a pocket knife where you carved your heart into me. If all you wanted was love, why would you use me up, cut me down, build a boat and sail away, when all I wanted to be was you. Bastantes pinos, non moitos, eucaliptos bastantes e ningún moitísimos. Tamén chegaron á conclusión de que normalmente que tipo de árboles se utilizan para facer leña no concello. Chegaron de que carballo bastante, de que pino. A nosa clase tocou de plantar algunhas árbores e traballar no cerco. E para facer o primeiro que fixamos foi o día 3 de marzo deste ano se resultado en un banco de Leipón que facía raíces secas e cachorro.
crearon as raíces. As árbores dominaron todas as flores. Vamos a presentar un traballo chamado Facendo que criamos os dous gestos A e B. A continuación vamos a contar o traballo realizado por os nenos de sexto A. Os nenos de sexto A criaron un cómic e varias tiras cómicas, todas relacionadas con o mesmo tema, o crime. Agora vamos a contar un pequeno detalle. A maior parte das ilustracións que non foron as definitivas foron colocadas igualmente no fanzine. E agora a miña compañeira Daniela vai a contar o traballo realizado polos nosos compañeiros de sexto B. Os nosos compañeiros e compañeiras escribiron textos a partir de ideas que puxeron na súa clase. Tamén escribiron máis textos aparte sobre só un tema, o cambio climático. Tamén añadimos os quesos, que son as primeiras ilustracións que tendríamos que mellorar para que o noso cómic tuvera boa presentación. Grazas a todos por prestarnos atención. Acordádemos. Hai que cuidar o medio ambiente. Gracias. Moitas grazas e agora pasado para a seguinte exposición, por favor. Atmosféricos, cada neno elixiu un fenómeno meteorolóxico de entre varios dunha lista, como por exemplo, tronada, puesta de sol, ciclón. Despois, durante uns minutos, consultamos na internet o significado do fenómeno atmosférico elixido, con unha imaxe relacionada para así sacar unhas ideas. O traballo consistía en representar nunha cartolina tamaño 3, mediante un dibuixo, o fenómeno elixido e poñerlle un título, como por exemplo, o atardecer, o ciclón, a bombilla de luz. Usamos diferentes materiales para a elaboración, como por exemplo, goma eva, area, algodón, fieltro. O que queríamos conseguir con isto era darlle volume e crear diferentes texturas. Esta actividade, titulada Os molos poéticos, fixémolo conjuntamente nas clases Linguas e Plástica, mesturando a poesía e a pintura. Para crear poesía, primeiro dividimos a clase en 5 grupos. Cada grupo traballou unha cartolina dividida en 4 columnas. Na primeira escribimos sustantivos, na segunda verbos e na terceira adxectivos. E por último, un poema ou a poesía, as palabras, todas elas relacionadas co tempo e a natureza. Outra actividade foi facer breguerías, que aí as tedes que son metáforas humorísticas, e pareadas co noso nome ou breves poemas escritos en pareadas, é dicir, estrofas de 2 versos. Despois destas actividades previas, cada neno escribiu a súa propia poesía nunha cartolina negra, con rotuladores plateados, dourados e bolígrafos brancos, xa que son as cores que máis destacan sobre o fundo negro. Aquí fixemos un mural dividido en 4 columnas, cada columna dedicada a unha estación do ano: inverno, primavera, verán e outono. O que fixemos primeiro foi pintar un árbore xigante, con círculos de distintas tonalidades. Todo este traballo foi mesturando témperas de distintas cores. Posteriormente, pintamos o fondo representando as 4 estacións e usando as cores características de cada unha delas. E por último, colgamos os poemas na árbore. Bueno, isto é todo. Metáforas humorísticas e pareadas, o noso nome ou breves poemas escritos en pareados, é dicir, estrofas de 2 versos. Despois destas actividades previas, cada neno escribiu a súa propia poesía nunha cartolina negra, con rotuladores plateados, dourados e tamén bolígrafos brancos, xa que son as cores que máis destacan sobre o fondo negro. Aquí fixemos un mural dividido en 4 columnas, cada columna dedicada a unha estación do ano: inverno, primavera, verán e outono. O que fixemos primeiro foi pintar un árbore xigante con círculos de distintas tonalidades. Este traballo foi feito misturando textos e cores. Posteriormente, pintamos Manuel, realizamos un traballo relacionado con jaicos. Este é o índice do que vos imos explicar, que é un haiku, os tipos de haiku, os autores máis coñecidos e os haikus máis famosos. Un haiku é un tipo de poesía japonesa organizada en 17 sílabas. Estes son 2 tipos de haikus, o Gisei e o haiku. Cala a boca, que non calas. Estes son 3 autores máis coñecidos. Buzón baixo,
descubres eso, anda. Estes son dos tipos de jaiba que temos. Caladiños, caladiños. A jaiba é unha especie de jaipo. Para facer un jaipo, moitos poetas fan unha pintura, xeralmente, sen moita perfección. Estes son tres dos autores máis coñecidos. Busón Baso, Mario Benedetti e Fernando Delgado. take care our environment, cuidar la naturaleza. Entonces aparecen cosillas como recycle plastic, don't cut trees, don't throw litter, que no tirar basura, ¿vale? Tenemos las bins. The recycle, international recycle symbol. Reduce, recycle, and reuse, 3 R's, ¿verdad? Las 3 R's. And do you know these containers? Con ustedes, do you know? What do you do? A project about? The gardens. Look at the gardens. Look at the no grass. No grass in some places of our school. This is Before. and then your work is after. What do you do after? You plant what? Now come here. Wait, please. Can you come here to show? Come here. Please come. Plant the Flowers, grass sun, and the plant. and the plants. Now what are you going to invite them? To see? To watch what? In the classroom. They are going to watch what? A video. You are going to see a video where we explain all our work, okay? Can you go with them, please? Follow them. Thank you. Usamos palas, caldeiros, bicheres, todo. Vamos a resumir. Y Jenny y Ángel somos encantados, ¿vale? Todos lo conocen, pero hoy espero que aplaudirles que se esforzaron mucho para hacer este resumen, ¿vale? Venga, vamos a resolver minutos. Co obxectivo de traballar a ecoloxía e a concienciación do cuidado do planeta, surda a idea do conto Búscanse protectores. Ademais de fomentar a creatividade, imaginación e traballo en equipo, pois é o resultado da colaboración entre o grupo sexto A, sexto B, segundo A e segundo B. Sexto A e sexto B danlle forma ao conto. Segundo A e segundo B deseñan a parte do bosque na natureza no noso século. No ano 2150, a Terra está contaminada e un grupo de rapaces
xúntanse para investigar como se vivía no século XXI. Descubren un mundo cheo de vegetación e bosques, augas cristalinas. Eles só poden disfrutar desto nun museo virtual. Descubrense outros planetas e formas de vida nos que non hai contaminación, nin guerras, nin fame. Bueno, recordades o mundo festa, se pasa, que vivían do son, non? A súa alimentación era a música. O mundo golosina que os habitantes intercambian sempre cousas que traballan nos seus hortos e comen comida sana, frutas, legumbres, hortalizas. E temos un mundo natura. Queres ir contar que jugar a mundo natura que eu recorde? Hai 3 zonas nas que a xente viaxa dunha zona a outra nunha burbulla. Metense nunha burbulla protectora, por qué? Porque, recordades, de deserto teñen que pasar a donde? Ao xeo, entonces, se van sin protección, que lle pasa? Congélanse. Facendo o deserto, del xeo se pasa ao deserto, se van sin protección, derrítense. Entonces, así, para a súa burbulla, poden intercambiar cousas, intercambian tamén alimentos. En estes mundos dixemos que non había contaminación en ningún, verdad? Vamos facer despois unha porra na clase, a ver cal é o mundo que máis nos gusta. Se o mundo natura, o mundo golosina ou o mundo festa. A ver que preferíades visitar. De acordo? Sí? E podemos facer unha actividade, outra actividade como esta. Señores, salidas, gobierno, situación. Forma un equipo moi singular. Vamos a hacer unha roda todos. Forma un equipo moi singular. E ahora vamos a gritar moi alto. Protectores da terra, ímonos chamar. Protectores da terra, ímonos chamar.